Bos días. Comenzamos esta penúltima sesión na que o profesor Xosé Manuel Núñez Seixas nos exporá a súa ponencia sobre Rosalía e os inmigrantes galegos, da polixemia da súa obra e do seu mito na diáspora. Evidentemente non vou cometer a ousadía de tratar de presentar a Xosé Manuel neste foro, onde ten estado outras veces, e, sobre todo, tendo en conta que teñen vostedes aí o currículum reducidísimo dil na carpeta que teñen, pero sí comentar da pertinencia deste enfoque sobre a recepción da obra de Rosalía e a súa interpretación e a súa elaboración como mito na diáspora. É para min un placer especial tamén por ter coincidido con Xosé Manuel nalgúna ocasión en Buenos Aires, nunha viaxe que xa non sei que ano foi, e entón, 98. E entón, pois, é un placer especial. E entón, empeza canto antes, porque sei que andamos xustos de tempo. Moi ben, moitas grazas. Ante todo, quero agradecer ao Consello da Cultura Galega máis unha vez o convite para participar neste foro. Pero, bueno, tamén considero que en boa parte estou na casa, por tanto, aínda que polo de agora un pouco na diáspora, pero se va a ser de aquí. Por tanto, quero agradecer moi especialmente aos organizadores do Congreso que teñen pensado en min para tratar este tema, tendo en conta, ademais, que eu nin son especialista na obra de Rosalía, nin pretendo selo. En primeiro lugar, unha rápida ollada na inxente bibliografía sobre Rosalía abondou para me decatar que se trata dun eido enormemente amplo. Sí que penso que sei algo sobre a diáspora galega e que, por tanto, quizáis por iso se pensou en min para este congreso e para este tema. E, igualmente, dado que se trata de aplicar un novo paradigma, é obvio que si o paradigma ou, digamos, o ángulo dende o que tamén propoño estudar a recepción da obra de Rosalía, a extensión da obra e do mito ou da figura de Rosalía como símbolo dos galegos da diáspora, debese inserir no que son as correntes de historia transnacional. A corrente de historia transnacional bastante en boga dende hai 10 anos e que, basicamente, sitúan o fulcro do seu enfoque, sitúan o principal do seu enfoque nas transferencias culturais trascendendo as fronteiras nacionais, tanto dos Estados-nacións como das nacionalidades ou nacións en Estado, ou dos ámbitos culturais, tentando ver precisamente como as distancias non só hoxe, senón tamén no pasado, non eran tan influentes como se pensa na conformación de produtos e de símbolos e mitos e na conformación, digamos, da circulación das imaxes e dos discursos culturais, neste caso entre Europa e América, pero poderíamos dicir entre Europa e o mundo. Trátase, ademais, dun enfoque que ten en conta que non estamos a considerar que as ideas, os símbolos, os mitos se xeran en Europa e se difunden fora de Europa, como en boa parte consideraba a historiografía tradicional, non só tradicional, senón que tamén moito do que fora de Europa acontecía condicionaba e ás veces determinaba a maneira en que se pensaba na propia Europa sobre os seus propios mitos, sobre os seus propios valores fundadores. En este caso, penso que nos achamos diante dun exemplo perfecto. Limitareme a tratar aquí en todo sobre a relación entre Rosalía de Castro e os galegos da América, e isto supón, ante todo, referirse a tres variables. Primeiro, a recepción da obra rosaliana en mar. Segundo, o influxo da súa memoria na conformación do que podemos chamar o imaginario partillado polos emigrantes galegos, e a través dos emigrantes galegos tamén da recepción da Rosalía nos ámbitos públicos, nos sistemas literarios, que sei que é un concepto moi en boga nos estudos literarios, nos sistemas literarios dos países de residencia dos propios emigrantes galegos. En terceiro lugar, a elaboración e a reinterpretación do que poderíamos chamar mito rosaliano, Rosalía como símbolo, por parte dos diversos axentes institucionais, políticos e culturais que conformaban as colectividades emigrantes galegos na América dende o último terzo do século XIX até mediados do século XX. Ben, é ben coñecido que Rosalía de Castro, igual que o seu home Manuel Murguía, xamais estivo na América en vida. Ao contrario que, por citarmos un contemporáneo, Curros Enríquez,
Tampouco non tivo un contacto directo, unha vivencia primeira mão do que era a emigración, polo menos a emigración transoceánica, como protagonista. Foi, por iso, Rosalía unha observadora aguda do fenómeno migratorio. Foi na dende a observación empírica dos que dende a súa bisbarra natal partían para Cuba, como amosa en varios dos seus poemas máis coñecidos, por exemplo, para Habana, ou ben para Ceifa en Castela. Engadiu a súa interpretación lírica un ton, se se quere, reivindicativo e ao mesmo tempo melancólico a semana, capaz de conxuntar señerdade individual e denuncia social colectiva, centrada, diante todo, nun radical rexeitamento das que consideraba que eran as causas do fenómeno, a miseria e a pobreza do campesiñado, a súa falla de recursos que obrigaban a emigrar, levado por unha sorte de deus ex máquina. Os labregos partían, na súa obra ou na súa percepción, cara a América ou cara a Castela, levados por unha sorte de destino fatal, guiados por falsas esperanzas, e habíanse de frontar en poucos meses cunha grande decepción. Rosalía laiaba ademais o abandono en que ficaría Galicia, sen homes quedas que te poidan traballar, pola perda de poboación activa en idade laboral. Eran imaxes literarias que reflectían plantexamentos moi na onda das interpretacións neomalthusianas, catastrofistas, estruturalistas, que inzaban na Europa da súa época. A idea de que emigraban os máis pobres, que eran levados pola desgraza e que había a emigración unha sorte de destino fatal na que os axentes involucrados non tiñan nada que dicir, nin tomaban decisións. Non presentaba, por suposto, a emigración como unha estrategia individual ou familiar, non tiña conta de redes sociais, de cadeas migratorias, e para ela a emigración era unha desgraza colectiva. Unha visión, por certo, que o seu home, anos despois, distaría de partillar. Burguía tiña unha visión, se quere, o fenómeno migratorio bastante máis matizada. Igualmente, como Rosalía amosou nalgún dos seus relatos en castelán, estou pensando, por exemplo, na súa descripción en El Cadiceño, relato de 1866, tracexou un cadro irónico dos retornados, nado de observación participante, como diríamos os antropólogos, dos migrantes de retorno do seu comportamento externo, cando non da súa fachada. Por suposto, Rosalía non foi a única escritora do seu tempo, nin sequera do seu xurdimento, que tratou con sensibilidade o tema da emigración. Curros, en particular, pasou a derradeira etapa da súa vida, asentado na Habana, e na súa obra transpirábase igualmente unha fonda sensibilidade cara a cuestións universais, señerdade do ausente, dor dos que fican no lugar de orixe, causas socioeconómicas do éxodo, desilusión no novo mundo. Cuestións universais que por iso se poden aplicar aos migrantes de calquera tempo e lugar. Porén, Rosalía, do meu punto de vista, tiña unha vantaxe evidente sobre Curros. O seu ton intimista, capaz de apelar e chegar máis fonda a consciencias de leitores máis diversos, e a súa falla de compromiso político explícito, outra cousa, compromiso implícito. Curros, como é coñecido, significárase políticamente, antes de emigrar, despois de emigrar, tomar a partido nas liortas internas da colectividade galega da Habana nun tempo difícil, o da guerra de independencia cubana, e, por tanto, é unha orientación anticlerical. Por dicirlo de alguma maneira, Curros Enríquez non podía ser reivindicado por todo o mundo, como si, en teoría, polo menos, entre algúns puntos de vista, podía ser reivindicada Rosalía. Rosalía era unha imaxe distante, era unha referencia máis abstracta, asociada ao compromiso literario, mas non necesariamente político. E, ademais, fora quen de conxugar ese ton reivindicativo cunha sensible recreación dun sentimento inherente a calquera emigrante. A señaldade, saudade, se queremos, xa podemos chamar morriña, apelando a algúns estereótipos, con imaxes que incidían, sobre todo, non tanto, na miña opinión, nos tropos habituais na poesía ibérica ou italiana da época, por falar de outro ámbito literario e cultural no que a emigración estaba moi presente, tropo literario habitual, a nai que espera polo emigrado. Se lemos a Damicis, Cuore, é o que é o moi presente. Senón que Rosalía sitúase na vivencia individual do que parte, na súa interpretación subxectiva da ausencia, na comunión co seu entorno físico e case diríamos antropolóxico, as figueiriñas que plantei, os ríos e fontes desa paisaxe. Por iso Rosalía daba corpo a unha imaxe case telúrica, diría eu, do vencello de emigrante coa terra que deixa. Cantou al hombre gallego como un anhelo de reintegración a la tierra, lembraba o escritor José Blanco Amor. Isto, así mesmo, ocorría, como lembraría outro Blanco Amor bastante diferente, Eduardo, no 1939, ourensán como nós, porque boa parte dos versos da Rosalía, mesmo dos que non teñen como tema direito a emigración,
foron escritos dende a lonxanía da súa terra, dende Madrid ou Castela. E a dor da ausencia impregnaba os seus versos. Ese feito tamén contribuiu á rápida identificación dos versos rosalianos, co que moitos emigrantes sentían, mas non sempre podían verbalizar por si propios. Como ben expresaba, por citar un texto entre moitos, como ben expresaba un colaborador do periódico porteño El Heraldo Gallego no xullo de 1925, os tiernos cantos de Rosalía chegaran certamente ao pobo, pero callaban sobre todo nos emigrantes. Ninguén expresaría como a Rosalía o desacougo de emigrante ao sentir o desterro do paradiso rural que sería a súa terra de orixe. Era a mellor expresión simbólica de nuestro mundo interior, como emigrantes, afirmaba a revista galeguista tamén porteña céltiga no 1924. Quizáis, por iso, por esa capacidade empática, a obra rosaliana foi quen de botar fondas raíces entre os emigrantes, de obrar un grande impacto emocional en moitos deles. Porque Rosalía era sentida como unha deles, aínda que nunca tomara o barco. É certo, con todo, isto xa teñen afirmado varios autores, que non moitos eran os emigrantes que leen a súa obra, polo menos antes de 1890, tampouco non eran en Galicia, pero probablemente fosen menos. A difusión da obra rosaliana en América comezou xa, porén, en vida de escritor. Era, de entrada, un reflexo directo da certa distribución das edicións dos seus libros na colectividade galega de Cuba, comezadas polo labor da Compañía Libreira, a Compañía Literaria, establecida na Habana, da man de Alexandre Chao, antigo promotor de la Oliva e el Miño, así como alma mater con San Compañel das iniciativas editoriais do primeiro provincialismo. Chao emigrara a illa no 1857, onde chegaría Compañel 16 anos máis tarde. A iso uníase, ademais, o estreito contacto que o home de Rosalía, Murguía, mantiña con núcleos activos e máis ou menos pro-regionalistas da colonia galega na Habana. Na máis nova comunidade galega do Río da Prata, que ainda estaba en vías de formación, a parella Murguía-Rosalía contou tamén axiña con algúns valedores directos. Nomeadamente, un dos fundadores do primeiro centro galego de Bos Aires, no 1879, o padronés Manuel Vázquez Castro, alcume Manuel Barros, vencellado o provincialismo serodio e máis o republicanismo denantes de emigrar a Cuba primeiro e a Bos Aires máis tarde. Como ben documentou no seu momento Bouza Breiro. Barros mantiña relacións de amizade co casal Castro Murguía e na revista galaica que fundou en Bos Aires entre 1879 e 1880, de salientado carácter anticlerical e demócrata, foron publicados xa varios poemas rosalianos, incluídos no volumen castelán En las orillas del Sar. E igualmente, algúns ecos do influxo literario de Rosalía aprecianse nos escritos contemporáneos do propio Barros, nomeadamente no seu libro Ocios dun peregrino. Os recoñecementos obra de Rosalía dende a outra orera do océano chegáronse en vida de escritora, en parte cadrando coa meirande difusión que acadou a segunda edición, en 1872, da súa primeira obra en galego, Cantares Gallegos. O ano seguinte, 1873, Rosalía foi nomeada socia fundadora de honra da Sociedade de Beneficencia de Naturales de Galicia da Habana, feito que, como sabido, el agradeceu cumpridamente nunha nota preliminar no seu libro Follas Novas, atribuindo, non sen razón, a difusión dos seus cantares gallegos alén mar, a súa comunión co que le dicía a expresión de amor para a patria ausente. O libro chegou a ser presentado na biblioteca do Selecto Jockey Club de Bos Aires, segundo algún testemunho posterior. Igualmente, a súa popularización contribuiu tamén Curros Enríquez, que se fixo eco da obra e da figura de Rosalía en algún dos seus poemas estando xa residente na Habana, como o famoso poema Na tumba de Rosalía, escrito co gallo da súa visita a Galicia no 1904. Cando chegou a Cuba a nova do falecemento de Rosalía en xuño de 1885, foron varios os órganos da colectividade galega que se fixeron eco do loito pola autora, como periódico en galego, nado unhas semanas antes, A Gaita Gallega, que adicou un número especial á súa figura, reunindo contributos de autores de Galicia e de emigrados na Grande Antilla. Algúnas publicacións galaico-cubanas promoveron xa no 1886 unha subscripción para erixir un mausoleo no cemiterio de Padrón, que rapidamente se canalizaron en colaboración coa Sociedade Económica de Amigos del País de Compostela cara a construción ou habilitación dun mausoleo nesa cidade. Igualmente, xa dende comezos da década de 1890, de salientar o labor
que os grupos corais, como no seu momento sinalou Francisco Rodríguez, levaron a cabo para espallar a obra rosaliana na propia Galicia. Primeiro, que facilitar a súa traslación a América de xeito case contemporáneo. E que, como noutros aspectos, non sempre se tratou dun proceso unidireccional. Foi adoito na América onde primeiro se interpretou e cantou escritora, trasplantando o seu influxo a Europa, nunha circulación transnacional de estímulos culturais. Púxose así de manifesto na musicalización do poema Negra Sombra, de Juan Montes, xa no 1892, estreado por vez primeira no Gran Teatro da Habana, e que experimentou dende aquela unha boa acollida nas festas e veladas musicais galegas de migración. E os que nos temos dedicado a contar esas veladas, pues, sí que podemos apreciar que efectivamente era omnipresente. Era omnipresente, despois podía haber unha peza de flamenco, non se pensen que era incompatible unha cousa con outra. Varios poemas de Rosalía serviron de base ás melodías galegas de grande difusión en Galicia e América desde 1890. E igualmente outras poesías da autora foron recitadas, musicadas ou cantadas por orfeos e grupos amadores nas festas galegas e nas romaxes galegas e españolas de Bos Aires, da Habana, de Montevideo ou Nova York dende finais do século XIX. Tamén foron transmitidas a partir dos anos 20 do século XX por outros medios, como as estacións de radio porteñas, uruguayas ou mexicanas. Este é un traballo que lle deixo aquí ao colega, pero que en todo caso sí que podemos configurar o que podemos chamar un certo orballo. É dicir, probablemente, insisto, ás veces nos primeiros estudos, a miña impresión que se fixeron sobre a difusión da obra Rosalía se insiste demasiado en se lían os seus poemas. Non fai falla deles. Pódense escoitar, pódense un quedar con 3 ou 4 retrousos nunha composición musical. Pódense quedar coa de os ríos e de os fontes. E saber un pouco máis se xa está. Iso tamén é unha recepción indirecta. No 1897, 12 anos despois da morte de Rosalía, celebrouse en Bos Aires un acto na súa memoria, promovido por varios orfeos, que encargaron a ofrenda dunha coroa floral perante a tumba da escritora en Bonaval. En xullo de 1901, o xornalista Fortunato Cruces, el natural del Estrobe, director do periódico Nova Galicia de Bos Aires, promoveu na capital argentina a constitución dun Ateneo Rosalía de Castro, xunto a outros literatos e xornalistas galegos, como o xastre, poeta e comediógrafo Avelino Veloso, na colectividade moi coñecido, non pasará a historia de literatura, dicíase que como xastre dun farrapo facía un verso, e como poeta dun verso facía un farrapo. O xornalista e escritor Manuel Novo Acostolla ou a poetisa afeccionada María de los Ángeles Vázquez. O obxectivo deste Ateneo era recadar fondos para erixir un mausoleo á memoria da Rosalía en Padrón, e máis o fin xenérico de espallar o que eles chamaban as cousas de Galicia, sen máis especificación. É significativo que cando morreu Curros Enríquez, este Ateneo rebatizouse como Ateneo Curros Enríquez, aínda que seguiu dedicado ás cousas de Galicia sen máis. Malia a brevidade en concreción de algunhas destas iniciativas, non contrastaban co certo silencio que imperaba na propia Galicia sobre a Rosalía, que empezou a verse crevado co impacto de edición da súa obra completa en Madrid no 1909. Mais alá da súa presenza, en todo caso, da presenza da obra de Rosalía en festas e veladas, da frecuencia das mencións a Rosalía na prensa emigrante, das doazosas iniciativas promovidas dende América para a creación do mito rosaliano, da súa conversión nun lugar de memoria de Galicia e do galeguismo, e da maleabilidade da súa interpretación, na miña opinión, a perdurabilidade e profundidade do impacto do legado rosaliano pódese medir tamén, polo menos na América, a través de 4 indicadores indirectos. Un, máis superficial, foi a recorrente presenza de motivos e títulos que evocaban a obra rosaliana nas cabeceiras das publicacións galegas da diáspora, tanto en Cuba como na Argentina. O semanario El Riosar, 1893, publicado por breve tempo en Bos Aires, a revista cubana Follas Novas, fundada en 1897, cunha certa orientación regionalista, foron temperáns exemplos. Fitos continuados por Airiños da miña terra, a Habana 1909, e que é dubidoso se a inspiración era de Curros ou era de Rosalía, ou se era dos dous. Rosalía, revista publicada en 1937 pola delegación do Centro Galego da Habana na cidade de Santiago de Cuba, ou Airiños, órgano da Casa de Galicia de Bos Aires dende 1944. Algunhas asociacións galegas en Sao Paulo, A Habana, Barcelona ou Suíza, xurdidas na segunda metade do século XX e que seguen a ostentar o nome da Rosalía de Castro son exemplos máis recentes.
En segundo lugar, polo non moito que ainda sabemos, a obra da escritora comezou a estar presente nas bibliotecas das asociacións galegas e, a miúdo, eran case as únicas obras en galego que se podían atopar nos seus estantes. A comezos do século XX, Curros Enríquez daiábase no seu poema Espiña de as obras de Rosalía e outros escritores galegos non estaren presentes na Biblioteca do Centro Galego da Habana. Porén, ao longo do primeiro terzo do século XX, a súa difusión nesas mesmas bibliotecas, polo pouco que sabemos, repito, aumentou. En primeiro lugar, nas máis modestamente dotadas das sociedades de instrucción e asociacións microterritoriais en xeral. Por citar un exemplo coñecido, entre os 288 volumes que existían na Biblioteca da Unión Progresista de Salvaterra de Miño, na altura de setembro de 1934, os títulos de autores galegos e ou en lingua galega non chegaban ao 2,8% do total. Contábanse entre estes, sin embargo, dúas obras de Rosalía de Castro, El caballero de las botas azules e Follas novas. En terceiro lugar, dende moi axiña, Rosalía tivo un valor engadido, outorgaba estatus, outorgaba capital simbólico. Estar ou ter estado achegado ou en contacto con Rosalía, tamén con Murguía, constituíu con posterioridade unha fonte de prestixio dentro da colectividade galega. Era o caso do abogado e xornalista da Terra de Padrón Fortunato Cruces Angueira, grande alentador do semanario Nova Galicia dende outubro de 1901, de quen se dicía que tiraba boa parte do seu capital simbólico e non deixaba de citalo, do feito de ter coñecido de neno a Rosalía e de ter asistido ao seu sepelio, pouco denantes de emigrar con 15 anos, con destino a Cidade de Rosario. A sombra da terra padronesa, directa ou indirectamente a Rosalía, habíase estender tamén a obra de outro editor igualmente de Padrón, Nicasio Pajares, anarquista, republicano e despois descarnado e vitriólico retratista nas súas novelas do ambiente multiétnico dos países do Prato. Nicasio Pajares, que Camilo José Cera consideraba que fora o seu grande inspirador, na miña opinión Pajares era mellor escritor, pero bueno, facía aparecer de maneira secundaria a Rosalía en algunhas caracterizacións e persoaxes da súa esperpéntica obra, sobre todo a través das andainas dun fidalgo natural de Lestrode, José María de la Hermida e Aguas Santas, trasunto de José de la Hermida e Castro, curmán de Rosalía de Castro, que planeaba fundar unha colonia atorrántida na Patagonia a fronte dun multinacional grupo de atorrantes, isto é, de moinantes. É unha novela que recomendo, por certo, moi divertida. Sí, sí. En cuarto lugar, outro indicador, se cadra máis sutil, que nos fala tanto da difusión da obra en Galicia como probablemente da súa posterior redifusión en América, é o feito de que máis dun emigrante rememoraba con imaxes tomadas claramente da obra rosaliana e interiorizadas nunha sorte de hábitus, que diría Bourdieu, e utilizando os moldes de algún dos seus poemas o que fora a súa partida de Galicia. Así, por exemplo, na secuencia venderonlle os bois, venderonlle as vacas, o carro, as leiras, este vaise aquel vaise, a de os ríos e de os fontes, son tropos que impregnan as evocacións de máis dun emigrante entrevistado na segunda metade do século XX ou aínda as súas propias autobiografías e memorias. A obra e sobre todo as imaxes literarias forxadas por Rosalía convertéronse nun espello frecuente no que enxerguer as propias experiencias emigrantes e igualmente convertéronse nun molde moi aqueiro de transmitirles. Cando a un sindicalista galego de Avellaneda, o señor Jesús Mira, fillo de galegos, lle pedimos nun congreso en Bos Aires hai uns anos que nos contase a súa experiencia, pois o que fixo foi, o primeiro que fixo foi ler a Rosalía. Ninguén foi a súa inicial, digamos, a reacción. Para, despois, a partir desde aí, contarnos en verso rosaliano, case, naturalmente non o fixo tamén, a súa experiencia. A recepción acrecentada da obra rosaliana en América foi en parte un reflexo da súa entronización no canon dos grandes escritores do resurdimento da Galicia metropolitana. Foi no tamén da difusión do seu mito, entendendo este como a conversión de Rosalía nun símbolo polivalente da galeguidade ou de identidade galega en senso xeral e do galeguismo político e cultural a semana. Como se foi inventado, non se tratou dun proceso unidireccional. Na elevación de Rosalía a mito e símbolo de Galicia tivo tamén moito que ver a intervención proactiva das colectividades emigrantes, das súas organizacións e elites. En este senso, a acción dos galegos emigrados foi un factor crucial na codificación, expansión e fixación de algúns dos símbolos máis relevantes do galeguismo,
dende o himno o Panteón de Galegos Ilustres. Isto, polo demais, é unha historia coñecida. É unha certa especificidade, se se quere, do caso galego. Non única do caso galego, quizáis non no contexto ibérico, non única no caso galego dentro do contexto europeo, pero sí bastante específico do caso galego. O cal é normal. A falla dunha igrexa comprometida que crease imaxes e símbolos. A falla dun aparello institucional o que os ten que crear a sociedade civil. E onde estaba a sociedade civil máis artellada, probablemente na Galicia a fines do XIX e comezos do XX, é unha cuestión debatible, pero probablemente estivese máis artellada na Habana que en Santiago de Compostela, ou na Coruña. Rosalía de Castro contouse, con toda probabilidade, entre os símbolos que con máis forza rebordaron o círculo do galeguismo, ou, se se quere, das minorías mobilizadas, regionalistas a finais do século XIX, e de maneira que esa inmediata se converteu no símbolo de Galicia. Por tanto, tamén asociado a moi diferentes conceptos de Galicia como entidade colectiva e da súa relación con España. Como ben sabido, non son os símbolos en sí, senón as prácticas sociais que ao seu redor se artellan e as interpretacións que deles se levan a cabo por parte de diversos axentes o que lles confire un espazo social, unha función, un significado partillado por diversos actores e que, naturalmente, está suxeito á evolución. En este senso, Rosalía adquiriu cunha grande celeridade unha acusada polivalencia como símbolo. Nesa razón radica, ao meu ver, a causa do seu éxito. Moitos galegos recibían a súa obra, que algúns a lían, outros a interiorizaban, ou polo menos unha parte dela, aínda que fose de maneira fragmentaria e a través de vías indirectas, dende as lecturas escolares até as composicións recitadas en veladas musicais. Obviamente, a calidade dos seus versos axudaba a súa difusión. Se a literatura é boa, sempre nos quedamos con ele. E neles non só se percibía morriña e saudade. Ademais deses sentimentos poderense incardinar en diferentes narrativas da propia identidade, algúns actores tamén podían escolmar os contidos máis reivindicativos da súa obra, nomeadamente no que facía reivindicación nacional ou protonacional de Galicia, o seu anticastelanismo tendencial, componente esta asumible, por certo, na súa formulación protopolítica por moitos emigrantes, para moitos ferreños españolistas de Buenos Aires ou Habana, eran os casteláns os culpáveis de levar a América o concepto despectivo de gallego dos insolidarios cos seus compatriotas. E isto podeu dicir Rogelio Rodríguez Díaz, católico, apostólico e franquista en 1938, cando escreve a súa Historia do Centro Galego de Buenos Aires. E máis, a súa sensibilidade social e de xénero, expresada neste caso na súa empatía co sufrimento das mulleres que no país de orixe agardaban por homes, pais e fillos. E moitos outros podían ficar sinceramente nunha interpretación, se se quere, regionalista da súa obra, nunha mera dimensión localista que aunaba patria local, ou, como se diría en alemán, Heimat, padronesa, pero extrapolable a calquera outro lugar, con identidade española. Ambas as dúas facetas do fenómeno decorreron de maneira case paralela e tiveron como protagonistas actores diferentes. Foi dende América que surdiu, como sabimos, a iniciativa para os restos mortais da Rosalía seren tratados de maneira digna, digámoslo así, despois trasladados á Igrexa Compostelá de Bonaval, enviando doazóns para custear o mausoleo funerario. Un dos que portaba as fitas do cadaleito o día da traslación, o 25 de maio de 1891, era Joaquín Díaz de Rábago, e facíao tamén en representación expresa dos galegos de Cuba. O recén nado Panteón converteuse nunha sorte de lugar de peregrinaxe para intelectuais e dirixentes dos galegos de América de visita en Compostela. Por exemplo, diante do sartego de Rosalía, fixéronse fotografar dous plumillas galaico-porteños, o xornalista coruñés José R. Lence, influente director do semanario porteño Correo de Galicia, na altura pseudo-achegado ao galeguismo, despois no 36 converteuse noutra cousa, e o xornalista é o escritor en castelán Xavier Bóveda, co gallo na súa visita a Galicia no verán de 1922. O mesmo facían os directivos do Centro Galego de Nova York uns anos despois. Varios centros galegos de América tamén recadaron fondos para subsidiar a erección do monumento a Rosalía de Castro de Alameda Compostela, aínda que na súa iconografía, sin algúns dos seus proxectos, pero non na súa iconografía, a emigración non ocupa un lugar salientado. Nalgúnas das veladas para enviar cartos para este monumento, como nas celebradas en Buenos Aires en 1916, non era infrecuente a representación de obras de teatro en galego da pluma de escritores afeccionados residentes na Argentina e tons reivindicativos de identidade galega que ian alén do habitual.
alén do habitual nas festas galegas da época, quero dicir. No caso da nova iniciativa posta en marcha para erguer un monumento a Rosalía na cidade da Coruña, proposta polo exalcalde Manuel Casás no 1928 para que figurase a carón de Concepción Arenal e de Emilia Pardo Bazán, os apoios fundamentais xurdiron da colectividade migrante no Prata, pero que o centro coruñés da capital argentina xa convocou un ambicioso festival no setembro dese ano. O posterior monumento á poetisa en Padrón, ben coñecido, foi subsidiado polos padroneses residentes no Uruguai, segundo consta no pedestal, moitos anos despois, nunha subscripción á que tamén se sumaron os coterráneos residentes en Bos Aires. Na América e nos demais destinos de migración, Rosalía desfrutaba demais dunha indubidable vantaxe. Era unha icona doadamente identificable dende fora. Era un motivo de prestixio. E isto, no discurso público publicado das colectividades galegas, era terriblemente importante, dado o estereótipo étnico despectivo. Había que demostrar que os galegos tamén tiñamos algo. E aí podía entrar de todo. Na mesma publicación podíase louvar por exemplo, estou pensando nunha publicación da Habana da segunda década do século XX, podíase louvar o joven comandante Franco que en Marrocos eleva el nombre de Galicia, etcétera, é dicir, Pablo Iglesias, diputado gallego. É dicir, calquera que fose galego e que fixese algo era louvado. E, por suposto, Rosalía de Castro, máis que ninguén. A obra rosaliana era coñecida por varios intelectuais argentinos, uruguaios, brasileiros ou cubanos, que lían, estudaban e citaban a súa obra, considerándoa como un patrimonio universal. Algúns exemplos. O historiador e representante do primeiro nacionalismo argentino, Ricardo Rojas, vía en Rosalía unha voz ingenua e lírica, mas igualmente un forte acento de crítica social. É coñecido que escritores como a uruguaya Juana de Ibarbourou recibiron un claro influxo da poética rosaliana. Outros, como o poeta argentino José María Castiñeira de Dios, nado en 1920, fillo de galegos nado en Ushuaia, anda que non foi nacer longe este home, afirmaban que o seu interese pola poesía proviña dos poemas de Rosalía de Castro, que a súa nai lle recitaba todas as noites antes de adormentar. Houve igualmente edicións no Novo Continente dos principais libros en verso de escritores xa entrado o século XX. A cuarta edición de Follas Novas, por exemplo, foi realizada en Bos Aires por MC no 1943. O nome de Rosalía de Castro, ademais, xeraba polo menos até os anos 30 un certo consenso entre sectores moi diferentes. Agás algunhas excepcións. Excepcións que abranguían os sectores ultramonárquicos españolistas e os socialistas internacionalistas a semana, dentro das colectividades de migrantes galegos. Púxose así en evidencia co gallo de imposición do nome de Rosalía de Castro a unha rúa porteña a comezos de 1928, que xurdira da proposta dun concelleiro e presidente do Concejo Deliberante da Municipalidade de Bos Aires, oftalmólogo do Centro Galego, Adrián Fernández Castro. Mesmo que na esfera pública pasaban por gañárense a vida facendo rexouba, ou certa rexouba das inmigrantes galegas, como a actriz Nini Marshall, filla de asturianos, pero de asturianos galegófonos de San Tirso de Agres, afirmaba ler a Rosalía máis a Curros Enríquez para se documentar sobre a mentalidade das súas persoaxes. Ela dicía que, grazas a ler a Rosalía, a súa persoaxe, Cándida Loureiro Ramallades, Cándida, pois tiña ia máis alá de ingenuidade, tiña tamén un certo acento reivindicativo. Doutra banda, algúns sainetes crioulos, pezas de teatro popular porteño, cuxos protagonistas eran igualmente galegos, incluían o recitado adoito dunha poesía da Rosalía, polo menos nos exemplos de pezas ou autores máis sensibles ou mellor informados cara a cultura galega. Era o caso, por exemplo, do uruguayo Alberto Weisbach no seu sainete Farruco, de 1921. Rosalía chámase, precisamente, unha das protagonistas femininas e galaica da peza Gallego Lindo, de Bugliot e de la Rosa, estreada en xullo de 1931 en Bos Aires. É un título de evocacións inequívocamente rosalianas, airiños da miña terra, en galego. Ostentaba o sainete de Alberto Novión, estreado no 1924. En cuxo acto primeiro podemos atopar unha escea na que máis que evidente a intertextualidade coa poética de Rosalía. Leo: Mercedes, te echamos, sic, a nosa terra. Miguel, y no volvimos más por ella. Emilia, ¿quién pudiera beber agua de sus fuentes? Mercedes, ¿quién pudiera correr por sus praderas?
Miguel, ¿quién pudiera besar las paredes de nuestra casa paterna? Ay, Rosalía, qué bien dijiste. Airiños, ariños, aires. Mercedes, airiños da miña terra. Miguel, airiños, ariños, aires. Emilia, airiños da vai maera. Tamén polo vieiro teatro popular porteño, por tanto, podía atopar a obra rosaliana unha indirecta difusión. E moitas destas obras, non se esqueza, eran representadas nos festivais das propias asociacións galegas. Porén, tamén era na América onde o mito de Rosalía se prestaba interpretacións para nada conflitivas co relato de españolidade. Non só na América, tamén na América. Isto acontecía. Para nada conflitivas co relato de españolidade é que contribuía a maiores a conferirlle organicidade e forza evocativa. Sendo galegos máis da metade dos españois do Río da Prata e máis dun terzo dos residentes na Perla das Antillas, non era doado trasladar a diáspora o castelancentrismo tendencial do discurso nacionalista español. Primeiro punto. E segundo punto, adoito o españolismo adoptou unha roupaxe moito máis regionalista da que se pensa. Así, dende 1899, tiveron lugar con regularidade as chamadas veladas gallegas, en Bos Aires, reunións artístico-literarias e de debate político, nas que a elite selecta da colectividade galega, profesionais liberais, profesores, grandes comerciantes industriais, representantes do consulado español, algúns xornalistas, se daba cita na consulta do médico compostelán Ángel Anido, presidente da Asociación Patriótica Española nos anos do cambio de século. Non só presidente da Asociación Patriótica Española que poucos meses antes acabara de ofrecer a Armada Española un cruceiro, o cruceiro Río da Prata, para enviar a loitar pola españolidade de Cuba, o que pasa que o barco chegou un pouco tarde. No decurso desas veladas escoitaba música galega, polo que sabemos das descripcións xornalísticas, e recitaban producións inéditas tamén en galego de escritores residentes en Bos Aires. De paso, un mantedor lía discursos patrióticos españoles, nos que se reverdecían os fastos do perdido imperio, e unha estatua de Rosalía de Castro, cusa suscripción promoveu Ángel Anido, e que non sabemos onde está, enfeitada cunha bandeira galega, tampouco non sabemos que bandeira, se unha bandeira coa franxa azul, se unha bandeira só branca coa cruz de Santiago, pero en todo caso unha bandeira que dicían bandeira galega, presidía a xuntanza. A prematura morte de Anido, no 1901, deu cabo a esas formas de sociabilidade. O contido galeguista, ou se quere galego, neste caso, estaba subordinado á narrativa do nacionalismo español. Construíase e recreábase a identidade española mediante un nacionalismo regionalizado, no que non se reivindicaba descentralización ou autonomía, senón simplemente mellor trato. Esa lectura tivo certa continuidade. Na segunda metade dos anos 20, o concurso de composicións poéticas convocado polo principal xornal da colectividade española, o Diario Español, de orixes republicanas, pero na altura máis ben aliñado coa ditadura de Primo de Rivera, e con colaboración da protofascista Liga Patriótica Argentina, incluía un premio, no número 19, destinado ao mellor estudio acerca da obra poética de Rosalía de Castro, a carón de composicións dedicadas a Cristóbal Colombo, a Raíña Isabel a Católica, as glorias de España ou el soldadito español. Nas páxinas da revista da porteña Asociación Patriótica Española, Hispania, que logo se rebatizaría como España, tamén se reproduciron adoito algúns dos poemas rosalianos. A carón desa interpretación, obviamente, os sectores galeguistas tamén enarbolaron, como era lóxico, por outro lado, o nome e o símbolo de Rosalía. E viron nela todo o que os sectores españolistas non vían. O seu anticastelanismo barudo en Castellanos de Castilla, a súa defensa proactiva da identidade galega, o eco social comprometido da súa interpretación de emigración, que encaixaba moi ben coa visión preponderante dentro do galeguismo político de entreguerras. É dicir, nos emigramos como consecuencia do centralismo. O centralismo reclama a Galicia, por tanto, Galicia, a pesares de ser un paraíso na terra e de ter riquezas abondas, está obrigada polo mal goberno español a que os seus fillos emigren. Era, ademais, un símbolo a partir do cal tentar construir consensos máis amplos. Deste xeito, se os galeguistas porteños máis radicais na década de 1920 preferían inspirarse en Pondal e adotaban o seu nome, Sociedade de Arte Pondal, Sociedade Nacionalista Pondal. Eu, como lle comentaba antes a Afonso, unha vez preguntei a un antigo membro desta sociedade, que foi amigo noso, o Vieto Fernández, que por que lle puxestes Pondal a sociedade, e puxete outra cosa. E, bueno, o Pondal soaba máis rexo, máis
máis macho, para entendernos. Entón, claro, había que ser arredista, pero había que ser arredista, había que ser bruto, por tanto, había que ser macho. Os posibilistas, os galeguistas posibilistas, Blanco Amor entre eles, que se integraron desde 1925 na Federación de Sociedades Gallegas Agrarias e Culturales, fundada 4 anos antes, promoveron varias iniciativas en nome de Rosalía, co obxecto, na miña opinión, de tecer complicidades cos sectores esquerdistas da colectividade que receaban fondamente do galeguismo. Comezaron cunha homenaxe celebrada en xullo de 1925 para conmemorar o 40 aniversario da morte da poetisa. Estas sangueiras tiveron continuidade, onde Blanco Amor, que era moi rosaliano, e de feito, ele mesmo recoñecía que o eco da poesía de Rosalía estaba nos seus romances galegos, sobre todo a primeira parte dos seus romances galegos. Blanco Amor colleitou non moitos aplausos do sector da colectiva galega que esperaba que lles dixese que Rosalía era a poetisa da saudade. Non, que ademais dixo máis cousas. Que dixo Blanco Amor? Ou que supoñemos que dixo Blanco Amor? Pois, basicamente, que Rosalía, ademais, era unha poetisa comprometida e que expresaba o anticastelanismo, expresaba a aspiración a que Galicia fose algo máis. Esas sangueiras tiveron continuidade nunha campaña en prol da adquisición da Casa de Rosalía en Padrón, ao chegar a nova de que podría ser vendida a mans particulares, entre mediados de 1926 e 1928. O fin era convertela nunha sorte de casa-museo, pero tamén en lugar de memoria de Galicia e das súas colectividades emigradas. Antón Alonso Ríos, un dos promotores da iniciativa, escribía así que a Casa Rosalía debía converterse en nuestro hogar nacional, unha sorte de santuario laico onde o pobo galego rendería homenaxe oculto non só á memoria de Rosalía, senón tamén a la única verdadeira divinidade gallega, a nosa terra. A Federación celebrou un novo festival de homenaxe solemne a Rosalía e varias sociedades de instrucción nas que os galeguistas tiñan algunha influencia, organizaron igualmente veladas, matinés danzantes e romarías para recolectar fondos, co obxectivo de que o inmoble pasase a propiedade pública. Festas nas que era mayoritario o teatro galego, a música galega en galego, quero dicir, non había flamencadas, etc. E os dirixentes galeguistas da Federación acostumaban a recitar poesía da Rosalía e poñer o punto final. É certo que logo de 2 anos os galeguistas porteños constataron que a forza do mito non era bonda para facer que os emigrantes se rañasen o pé, por dicilo finamente. Así é todo, xa na altura estaba consagrado un vocabulario de referencias místicas, agora secularizadas, que falaban de identificación entre Rosalía e a patria, adoito definida como unha matria, que era santa ao mesmo tempo. A resemantización da poetisa como unha sorte de santa da nación galega tería grande perdurabilidade, como corporeización feminina da nación ou da nacionalidade, compatible, iso sí, con outras representacións, por exemplo, a representación feminina da República. De maneira paralela, rexistráronse outros recoñecementos simbólicos a escala local ou comarcal. Por poñer un caso, a Sociedade de Hijos de Silleda acordou dar o nome de Rosalía de Castro a unha das súas escolas sostidas en Silleda, outra chamábase Bernardino Rivadavia, coa justificación de as poesías de Rosalía constituíren la máis alta consagración del sentimiento de nacionalidade gallega. Por estar escritas en idioma propio, son el signo de unha cultura autóctona. Non foi a única que puxo o nome de Rosalía, pero sí, probablemente, unha das poucas que o fixo nestes termos. Doutra banda, a obra da poetisa adoitaba ser un dos piares do ensino, moi limitado, da lingua e da literatura galegas nas non moitas escolas dos americanos que incluían algunhas horas, polo xeral os sábados, dedicadas a esas materias. Ben, durante a década de 1930, e máis aín, podes afirmar que o mito rosaliano perdeu certo pulo reivindicativo. Na mesma medida en que se asentou progresivamente nun panteón de divinidades secularizadas que representaban a Galicia, sobre todo en emigración. A carón da pedagoga e penalista Concepción Arenal, en certo senso, de Curros Enríquez. Rosalía sobranciaba entre eles pola súa forza emotiva, pola súa condición de matria, de representación corpórea da nación. Isto non se asociaba, por exemplo, a Concepción Arenal. A súa forza protestataria, en parte, tamén devalou porque outros mitos, persoases ou lugares de memoria máis combativos ocupaban agora un lugar moito máis preeminente. E iso o caso do Marechal Pardo de Cela, por exemplo, un mito que en Galicia non acabara de cuallar, pero que na emigración sí que tivo certa difusión, sobre todo en Bos Aires. Así e todo, Rosalía volvíase sempre de xeito recorrente.
Nomeadamente, cada mes de xullo se lembrara o aniversario da súa morte. A súa evocación, iso sí, converteuse en bastante rotineira, sempre se dicía máis ou menos o mesmo. Comezada a Guerra Civil Española, foi un político procedente de emigración, Ramón Suárez Picallo, quen concibiu a idea de os integrantes das milicias gallegas recrutadas en Madrid no verán de 1936, iniciativa galeguista, axiña, asumida e protagonizada polos comunistas, adoptaren como símbolo un poema de Rosalía. No decurso da movilización en prol da República en Guerra que protagonizou boa parte da colectividade galega de Bos Aires e da posterior en apoio dos refugiados galegos, a Federación de Sociedades Gallegas, reunificadas agora as súas dúas polas, galeguista e socialista, viuse obrigada a adiar a conmemoración do centenario de Rosalía no febreiro de 1937. Como expresaba daquela o voceiro federal Galicia, a liberación do Santo Sepulcro da nosa santa habería ir parella a liberación de Galicia da pouta fascista e a celebranza da Rosalía habería asociarse á vitoria final, nunha sorte de palinxenes. Pola contra, o centenario si foi celebrado na Habana, a iniciativa, sobre todo, a revista Cultura Gallega. O Centro Galego de Bos Aires, que daquela e até outubro de 1938 tentaba manter unha difícil neutralidade perante os dous bandos enfrontados na Guerra de España, tentou conmemorar tímidamente o centenario de Rosalía e reproduciu de maneira séptica varios dos seus poemas no número do seu voceiro social. Porén, a diferenza do pasado, a común invocación á poetisa xa non servía para crear motivos de unidade. Si lle servía o Centro Galego da Habana, tamén na altura tentando manter a neutralidade, que dende febreiro de 37, coincidindo coa celebranza dende febreiro de 37, publicou na súa delegación de Santiago de Cuba varios números dunha revista mensual ilustrada, de nome Rosalía, co ánimo de tratar, iso sí, exclusivamente, temas científicos e literarios. A idea estaba clara. Con Rosalía estamos de acordo todos, pois non falemos do que pasa. Non falemos do que pasa en España, non falemos da guerra e falemos da Rosalía. Un ton máis comprometido, sen embargo, incidindo máis nos contidos sociais da obra rosaliana, revestiu o número adicado pola revista montevideana Alma Gallega, voceiro da republicana Casa de Galicia, da capital de Uruguai, co gallo do centenario. A restauración triunfante da Rosalía, chamando o galeguismo da República na súa terra, non puido ter lugar. Despois do triunfo de Franco, cumpría agora converter a poetisa nun símbolo renovado de esperanza e de resistencia. A Federación resolveu entón celebrar en xullo de 1939 unha xeira de actos de homenaxe a Rosalía de Castro, convertida agora nun mito mobilizador máis posto ao servizo da causa republicana e galeguista. A santa era agora, ademais, cantora do pobo que unía galeguismo e xustiza social. O estilo do que sinalaría a escritora española exilada Luisa Carnés dende México. A santa había sinalar o camiño das liberdades democráticas e do autogoberno para unha Galicia libre. No festival, celebrado no Teatro Avenida, interviron o líder do galeguismo na cidade de Bos Aires, Rodolfo Prada, o exilado galeguista en primeira hora, Xosé Núñez Búa, e o escritor Eduardo Blanco Amor, mentres grupos musicais e folclóricos executaban diversas pezas. O programa de actos tamén incluiu unha ofrenda floral na rúa Rosalía de Castro, con adhesión de varias sociedades de instrucción presentes cos seus estandartes, e que da Sociedade Saguiñao e sus contornos. Ese mesmo ano 39, a Federación editaba unha antoloxía de poemas de Rosalía, encarregada 2 anos antes a Blanco Amor. Este último salientaba, no seu limiar, a identificación de Rosalía cos transterranos, e tracexaba un implícito paralelismo entre a morte consumida polo cancro do sofrimento de Rosalía e a situación do país natal que xemía baixo a pouta franquista. La gran ala de sombra que llega devorando en noche anticipada los perdidos horizontes me invita a pensar en la muerte de la santa. Mais do mesmo xeito que a súa obra Pervivira era inmorrente, Galicia tamén o sería. A antoloxía, de acordo coa tónica imperante naquela altura na Federación, tamén tentaba aunar galeguismo con tradición republicana, recordando o papel de Emilio Castelar, por exemplo, na difusión da obra rosaliana. Con todo, algúns dirixentes de tendencia socialista da Federación seguían a profesar, como a 20 anos de antes, un teimudo desprezo pola figura de Rosalía, a que vían como choromiqueira, expresión dunha morriña que aletargaría a consciencia social e revolucionaria do pobo galego, fronte á poesía civil e rebelde de Curros Enríquez, porque sentían moita maior predilección. E, de feito, outorgaran o nome de o seu nome, Curros Enríquez, o Ateneo, creado no seo da Federación en 1941.
máis de un sentía sinceramente rexeitamento por toda a expresión literaria en lingua galega. Segundo contaba Blanco Amor, Blanco Amor era tamén bastante fabulador. Por exemplo, o socialista ourensán Quirino Rodríguez botou nabos ao escenario cando el falou de Rosalía. E outro, Rogelio Groba, lamentaba no 1940, dentro do periódico Galicia da Federación, que ao chegar la fecha de nacimiento de unha Rosalía de Castro se lle adicase unha atención ao seu suízo desmesurada. Nun intre en que todas as enerxías se habían concentrar en combater o fascismo. E isto soergueu unha certa polémica dentro da Federación. Pola contra, a utilización de Rosalía como mito dun españolismo regionalizado diminuiu considerablemente, se non desapareceu de todo, a partir de xullo de 36. Nas páxinas do órgano profalanxista porteño Fe Gallega ou do semanario Correo de Galicia, agora entregado a causa dos insurrectos, as alusións, sequera anecdóticas a Rosalía, estaban por completo ausentes. E cando aparecían era sobre todo para salientar, como facía o ex-galeguista e falanxista ourensán Eugenio Montes durante a súa xeira de palestras na América do Sur, entre finais do 37 e comezos do 38, que o verso castelán de Rosalía era máis entrañable que a súa obra en galego. Pois, esta derradeira só expresaría o resentimiento do pueblo gallego. Non todos, excepto que non todos os falanxistas e franquistas pensaban necesariamente así, pero sí que é certo que se vía a Rosalía máis a través do prisma da súa escritora bilingüe que de escritora en galego. Non foi así no caso da prensa da República, dos voceiros dos exilados e das cabeceiras galeguistas. Eran intres en que as antigas iconas reivindicativas do galeguismo estaban a ser completadas con novos símbolos, agora tamén convertidos en mitos mobilizadores da loita antifascista, nomeadamente o símbolo, o mito, ou se se quere o lema, da Galiza mártir, impulsado por Castelao desde 1942, e as datas efemérides a ela asociadas. A conmemoración dos mártires de Carral, o cabodano do plebiscito estatutario cada 28 de xuño, a conmemoración da República, as que se engadiría, dende xaneiro de 1950, o propio culto á memoria de Castelao. Rosalía era un símbolo, porén, irrenunciable pro galeguismo de exilio, como lembraba Rodolfo Prada no 1945 na revista Galeusca, quen suliñaba que Rosalía fora igualmente un exemplo de muller combativa, que lanzou violentos ataques coa súa arma máis afiada, o verso, co que acometió valiente e recio. Interesante. Rosalía, ollo, tamén tiña o que había que ter. O que pasa que ela non tiña o fusil como os milicianos, o que tiña era a súa pruma. Os tons emotivos asociados a Rosalía, nas homenaxes periódicas que se lle tributaron durante as décadas de 1940, seguían a ser os xa clásicos. Tamén presentaron algúns matices. A máis de matria e musa, a súa vocación servía para expresar como ninguén a señardade pola terra natal dos exilados. E a súa expresión da dor e da anguria existencial era equiparada implícitamente, como facía Maciel Fernández no 1942, Ramón Rei Baltar uns anos máis tarde, as saudades de quen se vían trasterrados pola forza. O intelectual argentino Augusto Cortina Aravena, editor da obra poética Rosalía, no País Austral, expresaba así como sintió la tristeza de todos los destierros. E a xa citada Luisa Carnés escribiu unha biografía de Rosalía dende México, editada no 1945, onde tamén salientaba que a poetisa, sen sair da súa terra, supo contar e llorar el dolor de los desterrados. É dicir, o que valía para os emigrados valía, a maiores, obviamente, para os exilados. Dende Bos Aires seguíanse a apoiar as actividades relacionadas co culto a memoria de Rosalía no interior de Galicia. Por exemplo, o labor do patronato Rosalía de Castro. A poetisa seguiu a ser obxecto de homenaxes polos galeguistas porteños ao longo da década dos 50. A súa mitificación expresouse tamén na continuidade do vocabulario empregado para referirse á súa figura, santa, matria. Unha sorte de culto secularizado no que a figura de Rosalía se asociaba a patria ausente, encarnada nunha figura feminina, como todas as nacións. A escritora ficou como unha referencia incontestable da codificación da saudade, tamén da situación da muller e da experiencia feminina fronte á migración. Era nai, pero tamén agora era nai, non só era matria, era nai que seguía a agardar polos froitos que os seus fillos ausentes, emigrantes e exilados a semana, habían levarlle. E ás veces Castelao, como pai da patria, morto non de estar, era asociado a ela. De xeito significativo, un dos premios literarios dos Xogos Florais do idioma galego de agosto de 1968
organizados polos sectores galeguistas da colectividade de Bos Aires, co concurso de varias deceas de asociacións galaicas, levaba o nome Rosalía de Castro e destinábase o canto á muller galega en galego. O vencedor non foi outro que o poeta Celso Emilio Ferreiro, na altura emigraba en Caracas, coa composición titulada precisamente Miña Matria Galicia. En a actualidade da obra rosaliana, para concluir, e a súa forza evocativa e simbólica, corría para ella, se se quere, a certa banalización do seu coñecemento, a unha popularidade difusa. Os seus libros de versos eran lidos por relativamente pouca xente, e non se vendían moito. Isto recordaba Blanco Amor en 1964. Da edición de 500 exemplares que fixera a Federación en 1939, pois, andaban 450 por aí. Mais algúns dos seus poemas, por aí nas librarías, quero dicir, non se venderan, mais algúns dos seus poemas, mesmo que habería dicir estrofas, retrousos, máis emblemáticos, si eran coñecidos e parafraseados por moitos emigrantes, como efecto dunha sorte de orballo rosaliano que a través de diferentes medios en Galicia ou en América conquerira callar nelas. A popularidade levaba tan aparellada a superficialidade na súa recepción. Na homenaxe anual a Rosalía de Castro, celebrada perante o seu busto no Centro Galego de Bos Aires en xullo de 1964, Blanco Amor, outra vez Blanco Amor, laiábase do feito de que a edición de 500 exemplares da súa antoloxía editada 25 anos de antes non se esgotara, como antes sinalei. Porén, sinalaba igualmente que, de algún xeito, Rosalía estaba presente no que el chamaba a intraconsciencia da maioría dos galegos emigrados. Rosalía de Castro se convertera nun mito asumido de maneira capilar por milleiros deles, malia que non todos, nin sequera a maioría, serían quen de verbalizar en que consistía a súa importancia. Tal vez niso radicaba o éxito da súa recepción, que tivera lugar entre Galicia e América. Foi, por iso, un bo exemplo de recepción cultural transatlántica e tamén a singularidade da súa trascendencia galega, europea e americana. Moitas grazas. Moitísimas gracias, Xosé Manuel. Agora tócame a min exercer aquí o papel de retrucante, para o que, en primeiro lugar, quero agradecer ser convidado a este acto, tanto por Xosé Manuel como polo propio Consello. É un honor estar aquí, pero a mí, eu, cando era pequeno, decíame, deixate de retrucar, non ser repugnante. Entón, a min retrucante soname repugnante, e entón, ou a replicante, ahora polas películas modernas, entón non me aparece así un papel demasiado claro. Entón, vou tratar de facer unha pequena pararme en 5 ou 6 puntos do que dixo Xosé Manuel para abrir algunha liña de reflexión. E despois quería, sobre todo, que é o principal, poñerlle aí unha serie de cortes de son con eses textos nos que Blanco Amor fala de que lle tiran napos, a ver se vostedes o creen ou non, ou doutras historias paralelas sobre como vían eles a construcción deses mitos que estaban en funcionamento na época. Para empezar, Xosé Manuel falaba de que Rosalía nunca fora emigrante e que nunca tivera esa vivencia. Efectivamente, nunca saiu a gañarse a vida. Sin embargo, o tema de ser transterrada, de estar emigrante, de estar vivindo en Castela, non sei se sería mellor ou peor que estar vivindo en Buenos Aires, onde estaba esa sociedade galega máis artellada. Esa sociedade galega onde as mozas e moitos mozos iban ao centro galego, ese edificio que parece pouco compatible casi con ese nivel de pobreza extrema que se lle supuña a moitos, ese edificio no que había clases de distintas cousas. E entonces, se non sufriu o tema económico, si o desgarro emocional eu creo que o padeceu en grandísima medida, o que lle permite ter unha sensibilidade especial despois para ese outro mundo que ten ela idealizado, porque non o coñece, se cadra, de primeira mau, da emigración a Cuba, que, como sabemos, é sobre todo estacional, van e veñen. Este Atlántico de 5 días escasos de barco facía que fora máis fácil chegar ali, seguramente que chegara a Simancas a pé, non? Ou como irían na época.
Despois, a min ocórreseme que para a recepción da obra literaria e de como isto axuda a crear o mito, si vemos cal era a situación de formación da identidade deses países de chegada, vemos que estaba nun estadio tamén de formación igual que a identidade de aquí. Vamos ver, despois do fracaso do panamericanismo de Bolívar e de San Martín, de crear todo un estado de norte a sur, van xurdir, como sabemos todos, estas pequenas nacións en base a caudillismos militares, que si dunha parte o Higgins, o Rosas ou tal, que fragmentan aquel bello soño unitario, igual que se van creando sobre a marcha estas identidades culturais. Martín Fierro é de 1872, o do Indio Tabaré, do Juan Zorrilla San Martín, de Uruguai, eso era nacional da lá, é de 1888. Entón, estamos casi en paralelo, construindo as identidades culturais das repúblicas hispanoamericanas e a identidade cultural dos galegos aquí ou alá. Entón, claro, esta é unha circunstancia na que os emigrantes teñen un pouco de lío, non? De partida, como combinar ou negar unha das presuntas identidades de partida, a combinar a súa españolidade coa súa galeguidade. Isto considérase factible, non factible, hai unha oposición radical ou non. Decíanos Xosé Manuel que gracias a esa polivalencia como símbolo pois ten moitas lecturas. Si nos cinguimos a que a Sociedade Nacionalista Pondal eran 20 e tantas persoas, ou 30, que se moven entre o ano 26 e o ano 39 en Buenos Aires, ou que o Comité Revolucionario Agrarista Galego da Habana seguramente tería un membro, o Fuco Gómez, ou mellor tiña outro, pero eu creo que era só o Fuco, non? Entón vemos que esa identidade arredista era unha identidade absolutamente minoritaria. E entón que esas fórmulas de compatibilidade das dúas raíces, que a combinación de Galicia e España, pois que é algo bastante factible e que non crea especiais problemas, baixo o meu punto de vista, na maioría da colectividade galega naquel momento. Eu creo que, efectivamente, tanto Rosalía, Claro e Curros e Pondal teñen matices absolutamente distintos moitas veces. Eu tamén quero botarlle aquí un cabo a Valentín Lamas Carvajal, que me parece que na formación da conciencia de Rosalía, etc., pois é importante. Eu creo que Valentín Lamas Carvajal, ese cuarto pé do rexurdimento que tantas veces reivindicamos con forza desde Ourense, é interesante, porque non teño a mínima dúbida de que a súa proxección fose moito máis amplia que a de Eduardo Pondal. Eduardo Pondal dirixido a uns núcleos moi pequenos, dunhas tiradas reducidísimas, e, sin embargo, no elemento popular, no elemento emigrante ou no elemento societario, pois Valentín Lamas Carvajal está aí sempre con moita forza. Non porque editara 4 millóns de exemplares, sumando todos, según di el, que sacaba 4.000 do tío Marcos da Portela durante tanto tempo, sino porque ese salvamento do rexurdimento que se produce en Ourense me parece que está aí. Despois, o tema da polisemia, efectivamente, nós podemos lelo como queiramos, podemos facer pegatinas dicindo con textos de Rosalía co de Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de aquí, por suposto, e tamén con outros da introducción a Cantares Gallegos, donde dirín que eres o máis feo cando acaso seas o máis fermoso e tal de España e tal. Entón, claro, a relectura que se faga posterior é unha relectura política que debemos de facer, por suposto, pero que non está basada en textos unívocos, non? Por iso hai esa amplitude horizontal que temos coa que nos encontramos nese momento. Tamén podíamos pensar aquí que hai outros símbolos, uns vellos e outros novos que se van creando, que funcionarán como referentes colectivos
da comunidade galega de alá. Un deles que ten ecos hasta hoxe, que é o tema da Cruz de Santiago, que, como sabemos todos os que andamos por América, é o símbolo de Galicia, a Cruz de Santiago, non é o escudo do copón, nin é a bandeira, nin é a Cruz de Santiago, desde o Banco de Galicia hasta o Celta de Vigo, que ya gañou o Deportivo nun partido alá no ano 30, e que por eso o Deportivo non a ten e ten a Celta, pois é o símbolo. E igual que a propia cruz, a propia esencia de Santiago Apóstol. Teño un texto aí de 5 minutos de Blanco Amor dicindo como se pelexaran por Santiago Apóstol, como tiraran uns e outros hasta deixalo de ser Matamoros e facelo así o entrañable de aquí. Outro feito que tamén está moi presente na memoria de toda a colectividade, de todas as asociacións, eu creo que esa historia do Colón galego, tú citabas, é do ano 1892 o de García de la Riega, dicindo que Colón é de orixe galega e entonces parece que outra aposta. Igual que non debemos de esquecer ese Ramón Franco que no ano 26 chega co Plus Ultra hasta Buenos Aires e o que supón isto de orgullo colectivo dentro dunha sociedade que pensaban que eran o Manolito de Mafalda Van la Lettre e que necesitaba estas historias para afirmarse así. As fotos de Blanco Amor na recepción e na homenaxe a Ramón Franco pois están aí. Hai máis rúas en Argentina que se chamen Ramón Franco que se chamen Rosalía de Castro. Incluso o Plus Ultra está ali en Luján, está ali, non volveu nunca. E sobre estas identidades que andaban sempre aí ou episódicamente, outras grandes figuras como Concepción Arenal, o propio Padre Feijóo, Valle Inclán, que nos sitúan dentro da cultura de expresión castelá, eran non só coñecidas ben pola intelectualidade argentina, sino que normalmente os convidados ás xornadas patrióticas galegas, despois das intervencións nas sociedades étnicas, nas sociedades galegas, no Teatro Avenida ou no Teatro Colón, de facer o discurso diante da estatua de Rosalía, andaban pois por estas outras sociedades argentinas, pois Paco del Riego ou Sebastián Martínez Risco falaron nunhas do Padre Feijóo, pois Paz Andrade ou o propio Castelao numerosas veces falou de Valle Inclán, e entón así ian contribuindo a formar esa idea de que os galegos eran xente que tiña moita cultura, digamos, por detrás. Aparte que os problemas de oposición de identidade galego-España existían pouco, porque o máis espabilado, baixo o meu punto de vista da colectividade, digamos, Seoane, digamos, Dieste, digamos, Lorenzo Varela, Blanco Amor, etc., pois eran persoas que participaban dunha clara identidade autónoma galega, eran moitos deles escritores en galego ou bilingües, pero participaban tamén dun proxecto distinto dunha España que pode ser, digamos, collida un pouco polos pelos con esa España con H de que fala Castelao xa no seu sempre en Galicia. Respecto da proximidade de valor engadido, é algo que a proximidade de valor engadido é moi curioso porque en Bos Aires funciona como poucos sitios. Cantos réditos lle leva dado a Blanco Amor facerse portavoz da memoria de García Lorca en tantas conferencias que deu sobre os poemas galegos. Por certo, nunha conferencia na que fala sobre os poemas galegos no Centro Galego, dá a conferencia en castelán, unha parte do público protestalle, os da Pondal protestanlle para que fale eso en galego e ele enfádase e dice: eu non teño por que dar xustificacións, ídesme pedir contas a min, vou dar esta conferencia en castelán porque hai xente aquí da colectividade argentina que quere saber que escribiu isto e xa está. Entón, ten un cabreo así distinto dos nabos en sentido contrario, pero esa sí que é certo porque esa é escoiteina, que está aí gravada. Cantos réditos lle ten dado a Manuel Puente e os
secuestradores de Castelao do centro ourensán, dos que o tiñan ali medio pechado e en pouco contacto co resto da colectividade, aquelas imaxes tan duras que hai dos últimos momentos de Castelao no centro galego enfermo, e que van todos a poñerse ali a que os filmen con el. Efectivamente, eso é algo que está aí. Castelao é curioso porque, lóxicamente, non pode ser un símbolo horizontal para todos. Entón, a min dame impresión que cando comenzou a autonomía e cando empezaron a ir de Galicia alá, agora nos anos 82 ou 83, e cando chegaban de aquí co discurso os políticos de Castelao, tal, ali estaban un pouco sorprendidos. Estaban un pouco sorprendidos porque seguían considerando Castelao político de oposición a nós e tal, non? Dame esa impresión, como tamén me resulta curioso o problema que houve para escoller a denominación do colexio Santiago Apóstol, esa maravilla da colectividade que está hoxe funcionando en Buenos Aires, ligada un pouco ao centro Galicia, pero menos como punto de encontro de toda a colectividade. Cando montaron, eu recordo, debía de ser o ano 91 ou así, que eu andaba por ali, e entón poñedelle Rosalía. Eu entendo que Castelao que vos resulte un pouco duro, pero hai que poñerlle Rosalía e tal. E entón tuveron ese debate eles tamén, e decantáronse por... Eu dicía que máis iban a pensar que era un colexio de curas. Claro, un colexio Santiago Apóstol, e despois dicían, non, é que como está no medio do barrio xudeo, no medio do barrio de Once, queremos tamén significar que non é un colexio tal, bueno, eu creo que se equivocaron plenamente, que quedaba perfectamente o de Galicia. De forma que, signos, a maioría de todos estas posibilidades de identidade compartida, pois estiveron ali, e é curioso que algunha con significado matiz nacionalista, como é o Consello de Galicia, que eu sempre defino como o fracaso máis exitoso da historia do nacionalismo, porque de 44 diputados que había no ano 36, deles 34 demócratas e 10 que apoiaron o golpe, e dos que estaban a maioría en América, só entraron 4. Pero despois, no eco, e despois de que eso se viu en 2 ou 3 anos que co final da Segunda Guerra Mundial e coa consolidación de Franco e coa morte de Castelao non iba a ningún sitio, pero quedou no referente como un referente simbólico, e cando había líos entre as sociedades recorrían moitas veces o Consello de Galicia porque fixera de árbitro, e entón era algo como un poder simbólico que existía por aí en maus de Alonso Ríos, despois de Prada e Puente, un pouco, que eran prácticamente todos os da Irmandade Galega. Contabas de Nini Marshall antes e da Pondal. Antes, falando con Teresa, de cando estuvéramos ali no ano 92, me parece, montando a exposición de Galicia en América, a Nini Marshall veu a vela, veu a ver a exposición que se montaba desde o Consello un pouco da memoria da colectividade. E Nini, velliña xa de 80 e moitos anos, ou 90, dicía, os da Pondal eran os pesados, porque a Cándida e os papeles estes, aparte de que lle gustamos galegos, sempre quedaba ela de lista, sempre quedaba de tal, non era nada desmerecente, pero este tal. Entón, ela reivindicaba o que tú contabas, ese papel de que ela que se considera galega de fora da raya, e que non era tan así. Dicían, pero os outros, sí, claro que viñan ali ás veces a montar, pero era unha cousa un pouco excesiva. Non sei como sería, pero quero dicir que ela ver que había unha exposición de Galicia en Buenos Aires foi ilusionada ali a velo e así. Cando falabas de que non era incompatible que houbera temas de Pondal, de Pondal de flamenco, nos actos que había de homenaxe a Rosalía, eu lembraba que, facendo un estudio da charla que deu Valentín Paz Andrada no ano 50, o día 25 de xullo do 50 no Teatro Avenida, o 25 de xullo do 50, con Castelao recén morto e Valentín Paz Andrade, os actos do Teatro Avenida foron primeiro Conchita Piquer, presentou unha serie de actuacións flamencas, despois falou Valentín Paz Andrade, despois volveu a actuar Conchita Piquer, e despois o grupo de gaitas do mestre Pazos e o coro Rosalía de Castro puxo fin ao acto.
non? Entón, esta mistura é algo que inda hoxe, cando vamos a Buenos Aires, algún tema do centro Galicia, ali a Olivos ou tal, de repente salen as gaitas e despois salen as flamencas e nos quedamos ali un pouco despistados, pero isto que é? Pois é esa hibridación que non encontran eles especialmente problemática, ainda que a moitos nos resulte así un pouco arripiante, pois porque non estar postos. Entón, como temos que acabar a 6, casi lle poño un par de pequenos cortes destes, cambio aí e contolle. Primeiro, e un tamén pola negación. Un de Suárez Picallo, vou poñer un corte super emocionante de Suárez Picallo, despedida de Suárez Picallo, que é Suárez Picallo dicíndolle adeus a Ramón Otero Pedrallo no ano 59, cando vende aquí, e dille, cítalle a Curros Enríquez e cita a Eduardo Pondal, non cita a Rosalía. Pero estamos na federación e con este ambiente. Se volverás a percorrer os direitos a saudarme outra vez. Tampouco sei que moitos de nós volveremos a ver. Queremos, eso sí, todos facerse alguna mano. Cando chegues a pátria, enrolles as mans na sombra do mar de Vigo que cantão Martín Pérez, agora de lo que estamos nesta outra vez do mar grande. Cando chegues aos Piñesales, fala dese noso. Fala dese noso horrible. Fala dese noso albergue. Fala dese noso trigalos dos mineirados e os centeados. Fala dese noso a todo, porque todo é noso. Está en nós, porque todo é noso. E cando te avergues a alguna cosa, a algún campo santo, donde estén enterrados os nosos mártires, ou de algún deles, fálales da nosa devoción cordial, da nosa admiración e do noso fervor, e do noso deseo que se cumpla a profecía do minuto de Castelao de cantos estaban enterrados. Non enterran palabras, enterran sementes. Despois Otero soltoulles un ladrillo que case os dorme a todos. Pero eso non vai aquí. E agora xa está. Deixa, que dura medio minuto máis. Os nosos grandes ancianos, non por sentido de senectude, sino por sentido bíblico de patriarcalidade. A Ramón Cavani, a Manuel Gómez Román e os outros contigo van a gran filosofía de Santo. Para desde nós, os continuadores, aquel núcleo magnífico que se nutrea alrededor de la galaxia, os médicos, os literatos e os poetas, continuadores e intermediarios entre vos, nós, e os que vengan detrás. E falan desde nós os máis novinhos, a esa juventude estrela que te villa por los Enrique. Falan desde nós a eses negros que na universidade troban e cantan a nosa lengua, traballan pola nosa cultura, traballan pola nosa economía. Ti podes facer eso, Ramón Otero Pedrallo, porque ti, sendo os que se van, sabes que estás con os que ven. Eu prego, ademais, que leves estas verbas nosas, que leves este noso corazón, que leves este noso mensaxe na seguridade, de que os que ali traballan e os que ali agarran, e os que ali están enterrados e os que andan polo mundo desterrados, que creemos en cada corazón de nós unha lealtad, unha oración e un prego para que se cumpla a profecía de Pontariano. Os tempos son chegados dos barros nacionales e as cosas nacionales con brillo imperadores.
Ben, el quente, Suárez Picallo, os discursos que conservamos del políticos, que son un par deles, son así, non? Despois ten outros, ao final, gañaba vida, pois, la madre gallega, e entón soltaba pagabanlle, e era do que iba vivindo casi desa caridade das sociedades galegas. Podemos ver agora o número 6, que é o dos nabos Blanco Amor. Está perdendo a sua licenza ornamental. Está perdendo esa exploración última. La cultura que es el mérito humano que contribuye a la sociedad. Entonces, yo quiero dejar aquí, porque no son comerciantes, porque son amigos de América, que es una ayuda. Quiero dejar aquí a esperanza que debe ser acudido de alguna manera a restañar esa especie de derramamiento sanguíneo constante de los pueblos de la existencia, a restaurar de alguna manera, a recuperar la dignidad del sexo avanza, alegría, raza, palabras pendientes, haciendo que estas que ahorita practican algunos amigos, así como un tonto polémico de caballero de mucha honra, o de un centro así positivo, porque un veterinario remédico que no puede sujetar de decir a veces alma táctica, hacer que la cosa lúcida, consciente. Es también el rapazo muy valente sin saber bailar a mi güey. Es simplemente un curso. Sin saber cantar como se decía un canto con cierto descriptivo, o seguritos de calma merenda, que estamos en igual. Sin saber cantar una realidad, también los tipos de cursos de Avalán. Yo sufrí aquí, en la universidad de esta convenio, de la realidad experimental, oportunidades, programas técnicos de Buenos Aires, en cierta medida como una clase de realidad. Es decir, recostado contra la saudade, recuperador constante das imagens digitais de seu atraso por la pobreza profunda da sua vida, e que dedicava-se a coisas que agora eram vergonha, incluso isso, estamos falando. Ojalá en una tribuna de alta categoría, especialmente por instituciones de octubre, con la gente que rodea esta tribuna, para que cosas que parecen una vez. Ahorita más tarde los tiempos, que aquel señor querido, que era presidente de toda el año, le tiró un pancho, pero cosas que eran nada. Le tiró cosas al escenario porque la ley se nos había dado. Y estamos hablando de un tiempo, lo discutamos, que alguien que hoy se cree legalista pidió un dato de censura contra mí, porque una confidencia de la Junta de Guardias para un auto. Bueno. Eu creo que eso de tirar nabos, non sei se hai nabos en Buenos Aires así, pero faíseme un pouco complicado, pero non sei, haberá que ver os periódicos, pero non sei os. É posible. Si, non, desde logo, o tema que na Federación querían que as cousas foran en castellano e tal, eso está. Esa violencia verbal nos ataques ao galego nese momento, entre finales dos anos 20 e comezos dos anos 30, os medios prosocialistas da Federación eran brutais, eran radicais. Pero de tirar nabos por falar de Rosalía faiseme un pouco complicado. Pero bueno, xa. Sí, non sei. Por otros, sí. Vamos a ver, o número 1, que é esa reivindicación que fai do Santiago Apóstol. Fixadevos do ano 58. A que podemos xa ir chamando a civilidade da lei de Buenos Aires, afirma que na súa limpa e xusta arela de destacar o sentido e símbolo destas datas da súa no interior significación de caridade e fronteira, para centrala cada vez máis na súa certeza presente e na súa perspectiva espiritual. Afirma que as imagens, aunque non na língua expresada, sino que foi resultando como curiosa consecuencia de algo que non se dixo e que quizás non se pensou, e que consiste en que pouco a pouco vai funcionando ao modo galego, fomos rescatando ao noso señor Santiago da súa función decorativa de patrón de España, la que llegara a deixar un aguado movimiento que era pasivo
entonces yo vengo con Carolina, porque creo que no soy soldador. Entonces, muchísima bendición por los santos padres de Roma, a que Dios lleve a paciencia para sobrelevar esto en estos derrameros tiempos y trae cambio. Pío XII, estaba no medio así. Un poco pequeño, descabalgando o nosso canso apóstolo, para que volte a sorrir, cosevando il sorriso della tregua città, de ogni che sta de volta de tanta cosa. La sua vita comune de Compostela, onde os fideles o abrazan como un bello parente e de una virtuale. Nisto non voglio ninguna lingua, non discorso para ninguém, porque xa pode estar en vida o verdadeira, pasando as frases pasivas, e non con a da salvación maometana da história, senón xa no século da paciencia, cando puxo diante do seu patronato, o patronato de Santa Teresa de Jesús, o que fixo exclamar o gran caballeiro cristiano castelano de Francisco de Quevedo, dirigiéndose ao rei. ¿Cómo pretenden los carmelitas que Santiago de armas a vos que la volváis contra él? Que en su altar tiene la espada para darse la Santa Teresa, a quien sus mismos hijos hacen representar una vuelta a la vida. Sí, licenciado en la que libre el mal, en su migración social. Porque la corte escrupulosa los Austrias, las letras teologales, los ideales fundacionales, hacían más fuerza que Santiago Paladín, acabando los lunes, las batallas medievales del Otélico de Mayor. Porque el heroísmo las cabalgatas celestes de los siglos medios tuvieran a darlo heroísmo las naves burocráticas que registraban imperios expedientes. Pero las monjas saditas, cuya gran diferencia no se privaba de andar por remo a vasoinatos, en primera vez entre los católicos de Castilla, total María y Alejandra, tampoco sabía que cuidaba que el soviet era un hombre con el mayor de con balas que mandaban a Barcelona. Bueno, corta iso. Ben, o que lles recomendo é que vexan na páxina do Consello ou incluso en YouTube, que está colgado tamén ali, a homenaxe do ano 64 diante da estatua de Rosalía, que son 13 minutos e medio de Blanco Amor falando do significado de Rosalía con esas citas coas que remataba Xosé Manuel. Ben, pois agora temos uns minutos para que lle pregunten o que queiran. Entón empezamos ahora aquí un pequeno coloquio. Vale? Como dime Lutier, para que non sexa un monólogo, senón que sexa un biólogo. Un biólogo, exactamente, non? Sí, por favor. É unha curiosidade sobre el Cadiceño, porque é un texto que ofrece moitas peculiaridades. É un texto que está escrito, non sei se a palabra é amargura, pero é unha visión realmente moi crítica, moi dura, podería ser esa palabra, que tronza bastante con esa concepción un pouco mítico-épica da emigración. Ben que tamén podería verse que esa concepción mítico-épica, aí a empatía se dá con respecto á muller que espera, podería verse dese xeito. Mentras que o Cadiceño retrata o emigrante directamente, é no emigrante no que se detén. Entón, está por outra banda ese Cádiz, non que en parte era porta a América, pero non sei se no conto exactamente iso, porque tamén está o tipo do cadiceño do cadista, non do mesmo aparece como tipo na literatura de costumes, como tipo, non ese galego no sur de Andalucía. Entón, simplemente era o que me pudera descomentar ou suxerir sobre a representación dese tipo e, sobre todo, a dureza, a implacabilidade case coa que é visto, a pouca empatía nunha persoa que normalmente cando escribe é moi empática. A ver, a visión do retornado no Cadiceño, hai que ter en conta que cadiceños eran máis usuais que retornados da Argentina nese momento, sobre todo na zona sobre a que ele escreve, que hai unha certa continuidade entre emigración a Cádiz e posterior emigración a Argentina.
Cadiceño tamén houve un momento en que se refería non só a retornados de Cádiz, senón en xeral. Coñecíades a todos como cadiceños, igual que en outras partes eran todos habaneros, en que volvesen de Bos Aires. A dureza desa imaxe, sí, efectivamente é moi dura, perfectamente compatible coa visión de migración que ten Rosalía nos seus versos. Eu non vexo aí. Rosalía non ten unha visión épico-mítica de migración. Esa visión épico-mítica teñena dunha banda algúns escritores emigrados e despois, a partir de comezo do século XX, outros escritores. E sempre conviven ademais as dúas imaxes, é dicir, o americano como axente deturpador dos costumes, como mal galego, como mal español ou como mal portugués, porque se vas a Camilo Castelo Branco e os brasileiros, pois tamén hai moita destas imaxes, como que dentro dunha perspectiva conservadora pode ser visto como axente ameazante da orde tradicional, dentro dunha perspectiva non necesariamente conservadora é visto simplemente como alguén alleo á comunidade que fachendea de progreso, que fachendea, digamos, de riquezas en ter nin riqueza nin progreso. É que en todo caso oposto a un idealizado e ás veces mitificado mundo primixenio rural. Pero as imaxes de Rosalía de todos os xeitos, dentro dese texto que das poucas cousas, ou das poucas realmente imaxes alternativas ás poéticas que atopei en Rosalía, polo menos, sobre a migración e sobre o retorno, non son especialmente duras se se consideran no seu contexto. Se vas a Palacio Valdés, no contexto da literatura española, a literatura portuguesa e italiana do seu tempo, encaixan perfeitamente dentro dese padrón. Quítalle cadiceño e ponlle brasileiro. E vas aos escritores portugueses dese tempo. Ou quítalle eso e ponlle, por exemplo, aos varios escritores italianos que teñen textos que poderían ser o mesmos ou que os inmigrantes, na vez de falar galego mal falado, pois falan italiano anglicizado, Edín Brocolino por Brooklyn. Pero é exactamente o mesmo tipo de tropos, de recursos. Sí, e se vas ao Padre Sarmiento, o chiste de carallo coangazo está aí, non? O mal emigrante que esquece as raíces e que despois de súpeto recupera. Incluso hai, no cadiceño, me parece que hai un momento no que leva un golpe ao final, non? E aí empeza a falar. Pois é o do angazo nos fuciños, que se conta como chiste popular desde o Padre Sarmiento, non? Me parece. O que quería dicir, sí. A pregunta era que o contrapúñase unha visión neomalthusiana con unha visión na que habería unha estrategia individual non ligada a un progreso económico. E ben, en el cadiceño vexo que hai unha censura a esa estrategia individual. Sí, claro, sí, claro. E iso penso que é o que o diferenza dos poemas, porque nos poemas penso que sí que é unha visión colectiva da emigración, desde os que marchan en plural e desde as que quedan en plural. No cadiceño parecería como que se está establecendo unha censura con respecto a unha opción que se toma para o ascenso social. Non sei, en realidade non sei se existe oposición, pero... É que eu non vexo oposición, sinceramente. O que pasa é que as críticas aos retornados non é tanto un colectivo, senón simplemente aos individuos. Porque se supón que estes son os que triunfaron, mentres que a maioría, e aí está a congruencia cos poemas, a maioría fracasaron na Habana. A maioría acabaron nese cemiterio da Habana ou acabaron nas rúas da Habana sendo uns fracasados e só uns poucos triunfan e eses que triunfan son un mal exemplo. Son un mal exemplo porque tamén incitan os mozos a emigrar. Bueno, ou presumen de que triunfan, porque en realidade logo cando se abre o baúl resulta que non tiña nada de valor. Sí, que por certo, que un tropo literario estendidísimo. Absolutamente. En Asturias chamabanlles os americanos a la maleta al agua, por poner un caso. Sí, no, eu de todos os sitios onde toco eu co rural, en todos se contan esas historias, en Alongos. No, o tío de fulano trouxe as maletas, os baúles cheos de pedra. Eso é totalmente popular en Galicia, está aí retomado, non? Pero eu creo que os que temos aquí contacto co rural de temas de historias de migración acababan moitísimos así. E, por lo momento, é que eu non vexo, sinceramente, non vexo a contraposición. É dicir, o que quixen dicir ao comezo é que no tempo en que Rosalía escreve os seus poemas, escreve os seus relatos, e, por tanto, fai un xuízo tamén normativo, explícito ou implícitamente normativo sobre os emigrantes, considero os emigrantes que se van víctimas dun destino. Pero os emigrantes retornados son, pola contra, a xente que escapa a ese destino, pero que contribúe co seu exemplo a que, digamos, unha sangría siga perpetuándose.
Moitas gracias. Grazas. Parabéns pola vosa exposición. Quería complementar este diálogo que tendes. Eu creo que Rosalía, tanto en Cantares como en Follas, non ten esa visión épica, sobre todo dos Ulises que se van, das Penélopes que se quedan sí. Ela é crítica con moitos emigrantes, cos homes. O curioso é que edítanlle e costeanlle o libro Follas Novas na Habana, cando ela é crítica cos emigrantes na Habana, pero directamente. Homes que non queren saber nada das mulleres que deixan cos fillos. Ela non ten esa visión idealizada para nada da emigración. É dicir, e por outro lado, esa visión del cadiceño que di María é unha visión, o sea, do emigrante retornado é unha visión que perviviu críticamente no sistema literario galego moito despois da Rosalía. Castelao tiña esa mesma visión cando retrataba o americano, cando retrataba nun lenzo o americano, non chamaba americano, o indiano, mal chamado, porque era o regreso de indiano. O regreso do americano, que debía ser americano en vez de indiano, americano. E, de feito, aí ten unha tensión con Rafael Dieste. Rafael Dieste vía no emigrante galego retornado un foco de ideas renovadoras, un foco de unha tensión social nova de ideas. Esa é a morte do Ramírez. Eso está claro. O sea, este apostaba, o Rafael Dieste, polo emigrante retornado de América, polo que traía o retrato de Ferré colgado na parede e sustituindo ao crucifixo. En cambio, Castelao tiña unha visión moito máis conservadora dos emigrantes retornados, do americano retornado. É dicir, é moi interesante o que di María, efectivamente, como Rosalía é moi dura con este... Pero tamén é dura, non só co cadiceño, sino tamén é dura co que se vai pa lá e o pon... Mira que rabuda, é dicir, tamén pagan o libro e por encima ainda os pon así un pouco a parir, un pouco moi críticamente, non? Era este... Parabéns. Sí, no, eu estou de acordo contigo, son un matiz, dende comezo do século coexisten as dúas visións. A visión catastrofista que presenta o migrante retornado, sexa como un axente disgregador da orde social tradicional ou como un axente desgaleguizador, ou noutros sitios dirán desespañolizador ou desportuguesizador, tanto ten, é máis a que presenta os emigrantes como a grande esperanza. É dicir, os retornados son, sexa porque traen riqueza, sexa porque traen un certo know-how, porque aprenderon algo fora e, polo tanto, poden aplicar aquí, sexa porque, como dicían xa os solidarios en 1908, grazas aos que retornan se poden fundar sindicatos agrarios onde ten recursos e son realmente o que plantan cara aos caciques, ainda que moitas veces fose como o pai de Castelao. Como o pai de Castelao, para despois seren eles o alcalde, polo bando contrario. Precisamente aí é isa a nosa grande esperanza. Como dicía, o médico Rodríguez dicía neste famoso opúsculo sobre a sociedade gallega, creo que era aquilo de que o influxo da Coruña acabábase en Oleiros xa os campesiños nin se enteiraban que había unha cidade ali con obreiros, con sindicatos, etc. Pero que esa última aldea do interior lugués e que ali chegaba a prensa de Bos Aires. Por tanto, estes tipos, a cidade, realmente Bos Aires ou Habana, e por tanto a xente posible de modernización de Galicia era ese. Ou outros como Murguía, que inciden sobre todo moito máis no tema das remesas. Non son Murguía, son moitos outros, en algún dos seus artigos. É dicir, por tanto, hai tamén a idealización das colectividades de galegos, algo que se ve en Murguía, algo que en Rosalía, porque tampouco non deixou tantos textos sobre este tema, algo en Rosalía se intúe en Follas Novas, en este introito a Follas Novas, se intúe, e que, por tanto, tamén entra en certa contradición coa conta de emigración. É dicir, disto algúns se fan eco, outros non tanto. Pero, bueno, estoy totalmente de acordo. Volvendo ao cadiceño, eu creo que, aínda que está relacionado coa emigración,
a concepción ou a visión que se teña dun non depende da outra. Calquera que sexa a posición que se adopte respecto da emigración, sexa positiva ou negativa, sexa como unha esperanza de progreso ou non, etc., etc., iso creo que é independente da visión que se ten do cadiceño. Non? É dicir, que desde distintas posicións respecto da emigración podería ser ter a mesma posición con respecto a valoración destes emigrantes retornados, que non son calquera emigrante retornado, senón un tipo de emigrante retornado que cando volve ten un determinado tipo de actitude. E decías desde principios do século, eu diría moito máis para atrás, porque xa en toda esta literatura patriótica do século XIX, estou falando dos diálogos da Alameda, tertulias de Picaños, etc., hai un individuo que fala en castrapo. E ese froitoso, case sempre, que fala en castrapo, se non é froitoso é outro do grupo, cando alguén pide algún tipo de explicación ou se ri da maneira de falar, é que ele estivo emigrado en cais. É un individuo ridiculizado dentro do grupo, que se presenta, ademais, como un individuo que se fai de sabido, pero que é un ignorante, que se fai de progresista, de que ten unha visión nova do asunto e se destapa que realmente, pois, para nada, é dicir, simplemente é unha especie de lorito parlante que sabe no asunto é farruco. É dicir, é unha persoa que non aparece tinguida de ningún trazo positivo en todos eses textos e fala castrapo porque estivo emigrado en cais e non sabe nada. Por tanto, Rosalía non está mantendo unha posición particular con respecto a iso, sino simplemente está recollendo o que socialmente se opina desa figura desde varias décadas antes. Entendo eu, e que tamén enlazaría con Gafo, claro. Se eu non lembro mal, no cadiceño, pois aparece tamén unha alusión que rompe, digamos, co tópico, se non lembro mal, Rosalía alude a xentes que veñen de fora sin traer para dentro nada bo do que hai nos lugares aos que foron. Ou seja, que a súa visión en este sentido é moi aberta, máis do que poda parecer. É moi complexa, é moi contradictoria, pero no texto hai unha frase así que queda un pouco, ás veces, esquecida, non sei se a lembrades, pero na que apunta iso. Ou seja que, claro, quen marcha e volve son xentes moi diversas e poden traer cousas boas ou malas. O prototipo central é ese ao que aludíades, pero ela sabe que as cousas poden ser diferentes. Ela, de feito, marchou e volveu. Non sei se lembro mal, pero... Sí, Cais. Cais, como dicía Otero tamén. Cais, sí. Non sei se... Moi ben. 6 e 5. 5 minutos de descanso. Sí, vale, gracias. Pois hai que estudiar o tema das figuras en blanco amor.